En la pasada campaña tiene un promedio de 12,9. Un balón, vamos a ver si hubo falta sobre Sigrin, que felicitaba aí a Divac pola súa acción defensiva debaixo da canastra contraria, que é donde en realidade se fai daño, defendendo debaixo da canastra contraria. Aí é donde empeza unha boa defensa. Siguen entrando rookies para xogar esa vasoira. Os titulares non deben de estar en pista para sofrer. Deben de ser os homes que non disfrutan de minutos, como Milos Babic, ese center rookie procedente de Tennessee Tech, que ten o doble cero na súa camiseta. Aí o ven, buscando bloqueo para Steve Kerr. Quere balón, aí está Milos Babic. Non entrou, rebote Ferri, dentro. Magic indicando xogada 8-9-0-1, último minuto, perdón, 8-9-101. Último minuto de partido, sentenciado partido. Conseguiu que ese balón non se fose por fora. Byron Scott remachou a xogada e Sigrin. Steve Kerr. Danny Ferry sacará de fondo Cavaliers. Pero antes de reanudar su partido, Magic Johnson vaise pro banco. Hubo canastra de Cavaliers. Último medio minuto. Su número 34 é Tony Smith.